Moi brevemente, dar as gracias novamente, sobre todo ao alcalde de Pobres en Área, ao alcalde de Agudiña, aos alcaldes e alcaldesas que temos detrás, que justamente levan loitando e de algún xeito poñendo en riba da mesa esa necesidade de conectar os pueblos pequenos justamente co resto dos pueblos, polo tanto, insertar unha mobilidade moito máis inclusiva, e creo que hai que dar as gracias efectivamente ao presidente de Renfe por estar hoxe aquí e traer estas boas novas. Eu creo que todo se resume nunha sensibilidade. Este é un goberno absolutamente sensible con esas necesidades e ca mobilidade, unha mobilidade sostible e sobre todo unha mobilidade que tamén conecte o que son as zonas rurales co resto de as zonas moito máis pobladas. Hai que darlle oportunidades e, polo tanto, decía arriba e remato, creo que é un goberno que se preocupa pola xente e, polo tanto, a noticia que hoxe trae Álvaro aquí a Agudiña é unha noticia boa para a xente, para a mobilidade dos nosos mozos, para a mobilidade das nosas empresas, para a mobilidade dos nosos maiores, que tamén teñen que acudir a centros hospitalarios. Por lo tanto, creo que é unha solución necesaria. E como dixen arriba, isto non é máis que un punto e aparte, porque temos que seguir avanzando e mellorar a vida de todos. Na medida en que mellora a vida dos orensanos, mellorará a vida dos galegos e mellorará a vida, sin dúbida, dos españoles. Por lo tanto, Álvaro, esta é a túa casa, quedas emplazado a volver moitas veces con boas noticias.